Moi boas. Nesta guía imos facer unha viaxe que segue o camiño exacto que fai o son dende que alguén di unha palabra ata que se converte nun arquivo de audio listo para o mundo. O obxectivo é sinxelo pero fundamental: conectar o mundo físico, o da mesa de mesturas, co mundo digital, o do software de edición. Imos aló. Antes de máis, hai que ter algo moi claro. Unha boa produción de son non é cousa dunha soa persoa, nin de lonxe. É máis ben un ecosistema vivo, unha engrenaxe perfectamente engraxada onde cada peza, cada membro de equipo ten que traballar en total armonía. Se unha peza falla, nótase no resultado final. Entón, o primeiro paso da nosa misión cal é? Pois definir quen forma parte desa engrenaxe. Imos ver cales son eses roles esenciais, a tripulación que necesitamos para que esta nave sonora chegue a bo porto. Básicamente, no corazón de calquer estudio de grabación, todo gira alrededor de tres figuras clave. Por un lado, os locutores, que son a voz. Por outro, os técnicos, que son os que controlan a calidade do son. E finalmente, os productores, que actúan como o cerebro da operación, marcando o ritmo. Cada un deles é absolutamente crítico. Empecemos polos locutores. Son claro a voz do programa, a conexión directa coa audiencia. A súa ferramenta principal é a escaleta, o guión. Pero ollo, o seu traballo non é só ler. É moito máis, é dar vida a ese texto, facelo seu, transmitilo con naturalidade e enganchar a quen escoita. Despois temos os técnicos, digamos que son os artesáns do son. Cunha man na mesa de mesturas Behringer e a outra no rato, manexando o Audacity, a súa misión é sagrada, que cada sílaba, cada son, se grave coa máxima calidade posible sen fallos, sen ruidos, perfecto. E para pechar o trío, a figura do produtor ou produtora. Son os directores de orquestra. O reloxo é o seu mellor amigo. Controlan os tempos, elixen a música que marca o ritmo do programa e aseguran que todo flúa, que teña cohesión e que comece e remate cando debe. Moi ben. Co equipo humano xa montado, toca meterse na parte máis técnica. Agora, imos seguir paso a paso a viaxe que fai o son, o camiño físico que percorre dende que sae da nosa boca ata que aterra, san e salvo, no ordenador. E a verdade é que o camiño é bastante lóxico. A voz entra no micro, transfórmase nun impulso eléctrico que viaxa polo cable XLR ata a mesa Behringer. Aí, a mesa procesa ese sinal e convérteo en información digital. E finalmente, esa información viaxa polo cable USB ata o ordenador onde o Audacity está esperando. É unha cadea de montaxe sonora perfecta. Imos a chegarnos un pouco máis á mesa de mesturas, ao centro de mando de todo. Dende aquí controlamos o volume de cada micrófono. E aquí ven a regra de ouro, a máis importante de todas. Hai que monitorizar sempre con cascos. Por qué? Pois porque o que se escoita na sala poden ganar. Só cos cascos se vai oír ese zunido eléctrico, ou o aire acondicionado, ou se un cable está a facer mal contacto. Cos cascos escoitamos exactamente o mesmo que se está a gravar. E como sabemos se o volume é o correcto? A mesa ten unha axuda visual, o que eu xamo o semáforo do son. Se as luces se moven na zona verde ou amarela, perfecto, o sinal é saudable. Pero se esas luces chegan ao vermello, perigo. Eso quero decir que o son está a saturar, que distorsiona. É como queimar unha foto. Unha vez que se perde esa información, ese dano é para sempre. Non se pode arranxar despois na edición. Vale, o sinal xa chegou ao ordenador. Ahora temos que asegurarnos de que o Audacity o está escoitando. É un paso moi simple, pero absolutamente vital. Imos a preferencias, logo a dispositivos, e aí seleccionamos a nosa mesa Behringer como dispositivo de grabación. Se non facemos isto, o programa non vai gravar absolutamente nada. Se na mesa de mesturas buscábamos as luces verdes, aquí no software buscamos números concretos. A zona 12, o punto ideal de grabación en Audacity, está entre os -12 e os -6 decibelios. Por qué? Porque ese rango danos un son potente, claro, pero deixa un colchón de seguridade por arriba. Así, se de repente alguén ría gargalladas ou hai un aplauso, temos marxe para que o son non sature. Xa está, temos a grabación en bruto, o noso material de base. Ahora comeza outra fase, a posproducción. Entramos no que sería o laboratorio digital, o obradoiro onde imos pulir, cortar e dar forma a todo iso para convertelo nun produto final profesional. E ninguén ten que asustarse, non fai falta ser un enxeñeiro ou enxeñeira de son. Para que un programa súe realmente profesional, abonda con dominar 5 ferramentas de edición moi básicas. Vexámolas. A primeira, e a máis importante, é a de cortar e mover. É o pan de cada día na edición. Coa ferramenta de selección marcamos eses pequenos erros, esas pausas que quedaron demasiado longas, ou cando alguén tose, e fora.
E coa ferramenta de cambio de tempo podemos mover bloques de son para axustar o ritmo e que todo encaixe a perfección. Ahora, unha técnica que marca a diferenza, o efecto cortina ou docking. Coa ferramenta envolvente, o que facemos é debuxar, literalmente, unha curva no volume da música. Cando alguén empeza a falar, a música baixa suavemente e cando remata, volve a subir. Así, a voz sempre é a protagonista, sen ter que pelexar coa música de fondo. Queda muitísimo máis profesional. Falando de música, aquí está o segredo para que non empece ou remate de golpe, de forma abrupta. É tan sencillo como aplicar un efecto de fade-in ao comezo da canción e un fade-out ao final. Con isto conseguimos unhas transicións super suaves e elegantes. Por moi bo que sexa o estudio, sempre hai un lixeiro ruidiño de fondo, un seseo casi imperceptible. Para eliminalo, o proceso ten 2 pasos. Primeiro, seleccionamos un anaco onde só se escoite ese ruido, un silencio, e decímoslle a Audacity: mira, isto é o que quero quitar. E despois, seleccionamos toda a grabación da voz e aplicamos o efecto. O resultado é espectacular, casi maxia. Chegamos a un punto final que é crucial, e onde moita xente se confunde: a diferenza entre guardar e exportar. Cando guardamos o proxecto, creamos un fixeiro .aup3. Pensemos nisto como a nosa caixa de ferramentas. Só Audacity pode abrirla para seguir traballando. En cambio, cando exportamos a MP3, o que estamos a facer é crear o produto final, un único arquivo de audio comprimido, universal e listo para escoitar en calquera sitio. Pois con todo isto xa casi estamos. Só nos queda facer unha última comprobación, unha lista de verificación final antes de lanzar a nosa creación ao mundo. Hemos repasar moi rápido. Roles definidos e listos? Sí. Cascos postos para escuitar o son real? Por supuesto. Niveis de grabación baixo control, tanto na mesa como no Audacity? Comprobado. A edición está limpa, cos efectos aplicados? Feito. E o máis importante de todo, o arquivo ya está exportado como MP3? Pois ya está. Misión cumprida. Estades no aire. Xa está. A parte técnica está dominada. As ferramentas e o fluxo de traballo están claros. Agora a tecnoloxía xa non é un atranco, senón unha aliada da creatividade. Así que a pregunta máis importante é a que queda agora. Coa visión técnica completada, que historia se vai contar?